Oxe, imos a escoitar un conto que esperamos que vos guste moito. O conto de Oxe titúlase Vos días a escrito por R.J. Peralta e Blanca Millán. Empezamos! De mañá, moi cedo, espertanos a nosa boa Sabela. Ten lista a roupa que imos poñer o almorzo e tamén nos axuda a estar ben feitiñas, como diela. Cando rematamos, collemos os macutos, o paraugas, polo sí ou polo non, e imos camiñando a parada. Aí, recóllenos o bus para irmos á escola. A boa Sabela ten rayas por toda a cara e é tan baixinha que case colle nun peto, pero tamén é moi suave. E, aínda que ten moitísimos anos, non sempre tivo tantos. Mentre estamos na escola, seguro que ten moito tempo para descansar e coller folgos para a tarde. Ai, sí, sí, eso pensan elas, pero eu teño moito traballo que facer. Paso o ferro, dulle de comer as pitas, paso a aspiradora, tendo a roupa, un montón de labor teño pendente. Mamá e papá traballan case todo o día, para que non nos falte de nada. Por iso é a nosa aboa a que nos coida, e nos ficamos ledas por termos tanto tempo para estar con ela. A aboa cociña moitísimo, fai pratos que apendeu da súa nai, como os callos, a tortilla, o caldo, as filloas. ¡Oh, que son unha delícia pero tamén hamburguesas, pizza ou espaguetis a boloñesa, porque sei que antes de ser aboa foi cociñeira. Despois do xantar limpamos os cacharros e arranxamos a casa, porque os nenos teñen que cumplir coas súas obrigas como día aboa. Pola tarde, dormimos a sexta, son un cachiño e o despertar facemos os deberes. A boa Sabela axúdanos sempre, sobre todo coas matemáticas, porque a ela gustábanlle moito cando era pequena e aínda se lle dan moi ben. Cando os deberes xa están feitos, temos moito tempo para xogar e podemos xogar o que que nos queiramos, sempre cando a boa poida vernos. Coidamos as plantas e as árbores, aínda que as máis das veces acabamos cheas de lama como porquiñas, como dianos a aboa. Tamén pintamos uns debuxos moi grandes e artísticos para ela e para os nosos pais. A noitiña, despois de limpar e de recoller os nosas desfeitas artísticas, como lle chama a nosa boa Sabela, metémonos na bañeira porque estamos todas enzoufadas. Rematamos o día o carón do lume, da cociña de ferro, as tres xuntas e ceando algo lixeillinho para non ter pesadelos. A boa Sabela, metenos na cama e danos un bico a cada unha, e dinos boas noites, miñas nenas. Ai, canto vos quero. Di e apaga a luz e pecha a porta. Nos pechamos os ollos e soñamos que ela baixa modiño as escaleiras e agarda polos nosos pais. Pode ser que se poña a ler ou a ver a tele. Nunca, está, nunca estamos expertas abondo para sabelo. Pero sabemos que outro día, o primeiro que imos ver é a cara da nosa boiña que tanto nos quere e nos a ela tamén. Papá, quere moito a boa e debe estar tan cansa que el tamén a leva a cama a ela. Como a ela a nos dá un bico e dille boas noites. E colorín colorado, este conto está rematado. Esperamos que vos gustase un montón e que coidedes e que irades tantísimos vosos avós e avós como estas nenas do conto. Ata outro día.